Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Pois benvidas a todas e a todos a un novo episodio do que é este Bar da Cantina, despois desta primeira entrega que a verdade que damos bastante gusto dela. Espero que vos gustara, esperamos que vos gustara tamén a todos. E hoxe de novo aquí me acompaña o grandísimo Milito. Moi boas noites e ao parenteiro. Por outro lado, tamén temos hoxe a Manuel Caíña. Hola, boas noites e boas tardes ou boas días según o momento do día no que estés escoitando este maravilloso podcast. E tamén nos acompaña aquí nesta fermosa e fabulosa mesa o grandísimo e inigualável Pablo Marino. Moi boas a todos, hoxe xa vimos animados desde o principio. Pois nada, aquí estamos, non? Un día máis, unha semana máis neste pequeno espazo que nos estamos facendo aquí. Nada, pois vemos que xa nos está seguindo nas redes, en Instagram, en Facebook, en Twitter, en Spotify, en todas as plataformas, pois aí estamos, dando un poquinho de cera. E tamén hoxe temos un convidado especial, porque hoxe é o primeiro programa con público. Queremos dar un fortísimo aplauso ao público que temos en directo. Moitas grazas, estou felizmente alegre por estar aquí. Pois nada, sen máis, eu creo que hai que dar paso ao tema semanal que non é cousa menor. Non é cousa menor. Cousa menor. Que é a Asamblea Anual de Socios e de Socias, non? Eu creo que Referencias. xa lle dá risa ao don Pablo antes de comezar. Bueno, pois nada, eu creo que antes de empezar a falar vainos aquí a desglosar o que foi o balance da temporada pasada e o balance desta temporada aquí Milito, antes de comezar a divagar. Bueno, pues nada, un poquinho dar os datos dos exercicios económicos, tanto da tempada pasada, do balance da 22-23, tanto como da próxima, da 23-24, vale? No respecto a 22-23, só comentar que bueno, a principio de tempada, cando se estimou o presuposto que iba a ter o club, este foi estimado uns 807.000 euros, e nesta asamblea pois publicouse que chegamos a un presuposto de 1.154.000 euros, que foi o que ao final pois se foi o presuposto real o que alcanzamos por diferentes motivos, non? En tanto beneficio, pois foron 5.000 euros, 5.300 euros ao final, un pequeno superávit no que quedou os ingresos fixados en 1.159.000 euros. Tratándose desta temporada, a estimación, porque evidentemente hai moitos tanto ingresos como gastos que evidentemente pues non se saben a ciencia certa hasta para o inicio ou transcurrir a campaña, estaríamos falando alrededor duns millón e medio de euros de presupuesto estimado para este ano. É un salto considerable, estamos falando de casi o doble de presuposto, que vai un pouco marcado ca diferencia de categoría e os requisitos pois da mesma, non? Esos son un pouco os números, todo queremos comentarlos por encima, tampouco queremos darvos o coñazo, entre comillas, de darvos todas o desglose, que calquera socio pode solicitar o desglose dos mismos a xunta directiva. E nada, xa vamos a entrar un poquinho xa no que é un poquinho a materia, a chicha da asamblea, non? Vamos falar agora un poquinho, vamos comentar Darío do que imos falar, aí che deixo. Bueno, pois aquí estou revisando a chuleta. Eu creo que o primeiro tema entonces
pasamos cos abonos ou queredes a face de comentar un poquinho? Un comentario, xa o primeiro criticar aquí, como que 5.000 euros aí de beneficios, o que non creo. Neste presupuesto, eu xa o primeiro, isto non mo creo. Os números son os que son, non nos toca a nos ahora, bromas aparte, non nos toca ahora criticalos, nin alabalos, porque realmente pues, non deixa de ser algo demostrable, non? Eles presentan unhas contas, os socios toca dicir que as aprobaron, non? Aprobouse na outro día da Asamblea a man alzada, bueno, pues toca nos facer un exercicio de fe porque non os temos diante, pero bueno, a directiva está facendo un traballo dentro do que, bueno, do que se ve por fora, xa non me meto directamente no económico, non? Que por lo menos é superávit a partir de aí. E por no deportivo tamén fixeron un resumen, non que non dixemos, non? Sí. O trío do presidente e San Pinal, pois expuxeron algo que, bueno, realmente que todos sabíamos, non? Que foi se non foi a mellor, pois das mellores temporadas da historia do Club Deportivo Arenteiro. Ese máis, deste punto da Asamblea, pois non hai moito máis que engadir. Números, pois non deixa de ser números, non? A ver, en canto a ese resumo, eu habería que decir que parecía que Xan Pinal escoitara a primeira emisión do podcast, pero tiraba dardos e un pouco había dardos. Bueno, pode ser. Home, probablemente, que ao final foi masivamente escoitado, poderíamos decir. Bromas aparte tuvo unha pois a verdade que non dixemos, non, pero tuvo unha boa aceptación. Agradecervos a todos a ben descargala ou escoitar en YouTube ou en iVoox, pois parece que tuvo unha boa aceptación, por iso é o motivo por que vamos estar aquí. Aparte de que dejar así. Aparte, os datos puros e empíricos e os números non dan xogo moito a isto, non? Ao final é o que falamos todos. Repito, me toca facer un exercicio de fe porque non temos os datos diante, porque non só falamos de oídos, de un pouco que gravamos un cacho da Asamblea e os datos que expuxo ahora o Milito, pois tirounos de aí. A partir de aí, pois queda moito do que falar do que foi a Asamblea, non? O segundo punto creo que era a perspectiva de futuro, non? Sí, pero ademais hai que decir que o balance foi moi claro da temporada pasada, pero non houve ningunha duda na Asamblea, as dudas viñeron logo, pero bueno, sobre isto... Sí, claro, exactamente, como nos pasa a nós ahora mismo, non? Que as dudas sobre o papel, que se tiran 20 minutos soltándoche datos, é que non tes pouco que rebatir nada. Que podes rebatir sobre as infraestructuras do estadio, que os baños dos millos están rotos, pois podes debatilo. Oye, que non che gusta como está funcionando a escola deportiva, pois podes reprimirlo ou botarlle en cara ahora, pero sobre datos, que se ter información, pois tampouco poden... Sí, sin darlle máis voltas ao tema, os números son os que di o Milito. Podes crelos, podes non crelos, pero vamos a ver, os números, pois sí. Sí, ao final os números son os que son. É o único que me refería, que pareceme anecdótico o tema de acabar con máis 5.000 este ano. Si faz a proporción é parecido, non me acordo o número, pero ano pasado ainda fora máis anecdótico, o de acabar con algo fora así como máis 500. Bueno, os números son os que son, non? Pois igual é que esta xente fai no tan ben que asusta o dedillo para parellar gastos e ingresos. Bueno, o que dixo, gustoume moito gustoume. Podemos comentar a frase do presidente, que foi que se ganáramos a Copa do Rei e non ascenderamos, o resultado hubiera sido moito máis positivo, non? Que parece ser que las primas, gran parte do presuposto comeu nas primas por ascenso. Bueno, claro, como ten que ser tamén, non? Os xogadores, pois ao final, pois tamén cobran. Sí, ao final filmamos o que pasou e temos un superávit máis baixo que haber tido un superávit de 50.000 euros quedar na mesma categoría. 22 todos firmamos estas cosas. Exactamente. Sin entrar en coñas o temporada ano pasado, nin o que pasou, nin en números, nin en nada. Eu tampouco creo que para un equipo como Arenteiro sexa fácil subsistir en superávit neste tipo de categorías. Ao fin e ao cabo, a estrutura do equipo, tanto da directiva, do club, do estadio, a estrutura un pouco do club, eu creo que non digo que sea inferior á categoría, pero evidentemente non é acorde á categoría, e tampouco creo que nese sentido sea fácil, pois, eso, acadar esta cifra de números. Probablemente veña dai o último punto da Asamblea, que era a elaboración dun informe de pasar a sociedade, non? Non anticipemos. Non, pero bueno, probablemente veñan por aí os tiros, non vamos a anticipar nada, pero
Ese é o principal argumento. Eu creo que non hai que darle máis voltas. Os números foron Sí, esos. estos son non daría máis voltas, podemos pasar a esa siguiente punto do orden da asamblea, porque ao final podemos enredar ahora, aburrir a xente dando números e cifras do balance, pero realmente, pois ao final son os que son. Son os que son, hai que felicitarnos de acabar a temporada, ou felicitar máis ben a directiva, que asunto nada que ver, felicitar a directiva polo resultado económico. Claro, e eles anals que nos o ano pasado van que traballar. Vale, perfecto. Sí, no bar da cantina. En moitos bares. A ver, exactamente, os números son os que son, podemos ao mellor discutir algunha cifra que podemos sacarlle máis rentabilidade como o marketing ou non, pero non hai moito máis que dicir sobre isto. Ao final, cada quen pode ter acceso a estes números e ter a súa propia opinión. Así que nada, imos continuar profundizando un pouquiño nos temas da asamblea, non? Exacto. Ben, o segundo... Bueno, pois sin máis, creo que agora chega o momento de falar un pouco do que son os abonos da temporada que ven. Espera, decían aí o segundo, supoño que será segunda, pero é máis de segunda cerveza, non? Para acompañar a charla aquí un pouco. Non sei se queres que digamos así un pouco por encima como está nos precios. Sí. Eu creo que é mellor informar porque hai unha pequena variante, que non é cousa menor tampouco. Non é cousa menor. Non é. Es máis, eu diría que cousa maior. Temos aquí diante o desglose este ano va a ser os novos abonos. Dividen un pouco o que son os abonos en dúas franxas de idade, que son maiores de 16 anos e menores de 16 anos. E despois están pois a división das gradas, non? Que eso sí que creo que nunca se fixara nunca. Por un lado estará a mítica grada de tribuna, despois haberá unha zona de fondos detrás da portería, e como novedade pois teremos unha grada supletoria que creo que se confirmou xa que vai ser coberta ao longo de toda a banda en frente da grada de tribuna, xusto en frente, non? Que creo que comentaban que iba a ter sobre 100 metros de largo, 100 como a do Atlético, pero ao largo de todo o campo e despois empezando a baixo. Exactamente, hai unha novedade tamén que eso, que tiran co muro e a grada vai comezar desde arras. Así que todos os que se animen para a semana levar ali uns picos e tal. É verdade, parece que hai convocatoria para tirar o muro. Creo que cada un ten que levar un pack de cerveza. Creo que pico e pack. É de sobramente coñecida a miña opinión sobre tirar o muro de pedra. Entón comigo non contedes, non? Sabía que ibas a comer por aí. Contigo contamos en todos co pack de cerveza, non? Eso pode ser. O pico é para picar o muro, pois non. Creo que o muro se levaba aí moitos anos, moito antes de que dá pena tirar. Sí, pero bueno, os tempos son os que son, temos que aceptar que, bueno, parece que que a pedra sí que se vai conservar para futura reconstrucción. Sí. A primeira pedra da Ciudad Deportiva das primeiro manual. Pois, bueno, eu casi chamaría Ciudad Deportiva Rafamella, pero bueno, creo que un nome discutible. Rafamella tamén me gusta máis, incluso máis. Pero bueno, nada, eso, comentar que os abonos terán división de zonas e de idade de 16 anos. Isto se dá moito para falar, que empezamos por zonas ou por... Fala dos precios. Bueno, comentamos a ver, o precio por menos de 16 vai ser 100 en tribuna, 70 na grada supletoria nova e 40 no fondo, en ambas porterías. Despois, para maiores de 16 anos, bueno, xa din un dato erróneo. Estou falando de novos socios, non? Para novos socios maiores de 16 anos serán 220 na tribuna, 200 na grada supletoria e 160 detrás das porterías, xa nos fondos. Agora, imos que as renovacións. A xente que era socia hasta ahora poderá renovar o seu abono pois con un certo desconto, non? Neste caso, os maiores de 16 anos pagarán 200 en tribuna, 180 na grada supletoria e 150 detrás das porterías. E a menores de 16 anos serán 90, 60 e 30. No mesmo orden que antes, para non repetirse. E agora sí que desaparece un pouco o que era o abono familiar, non? O abono familiar, exactamente.
o abono familiar, ahora farán, eso sí, un desconto para a xente que procede do que hasta ahora tiña o abono familiar, e será 160, 145, 120, e se no caso de vir de abono familiar, pero sendo xoven, será 75, 50 e 25 euros. Sí, falamos do que dicía outro Bueno, o que teña dúdas pode consultar a tabla esta en Word 97. No, o que nos este vendo por YouTube poderá velo ahora mismo en pantalla como será o desglose de precio. Yo precio por partido De 20 euros. De 20 euros, sí. Exactamente. Sí. 15 para maiores de 16 e 10 euros para menores. Un desconto do 20% da xente que viña dun abono familiar, que o aplique sobre o precio do abono que vai ser este ano sobre o que ven do abono familiar. Aquí, antes de entrar nas nosas opinións, decir que na asamblea seguramente foi o momento con máis preguntas. máis tenso, quizáis. Bueno, os máis. Sin entrar nas preguntas importantes, logo xa. Vale, eso, e engadir a maiores tamén, non. Ahora mesmo só a información, non? Estamos dando os datos. Despois van a desinformación. Despois habrá desinformación e a opinión. Falar de que no caso dos abonos familiares, solo un dos membros da unidade familiar mantén a antigüidade no carné. Os novos, a pesar de poderse acoller o desconto do 20%, os novos, que entre comiñas, novos socios, asignarase un número novo de abonado. Sí, bueno, a ver, o número, a min xo ficharon, bueno, no ano pasado máis ou menos, al final iso non é fácil, non teño nin idea como miran o do número, pero está ben o de manter o número. Pero só mantén un deles e a efectos prácticos non ten maior importancia, teno a posteriori, non, do que falamos de manter a antigüidade, pero o que joder, non quero ser pesado, o presentalo cando fora no seu momento, que lle fixen a pregunta ao presidente, era sobre no momento de pasar a un hipotético caso de pasar a un SAD. Necesitas saber a antigüidade dos socios. Entón, por ese lado, deberían... Bueno, eu diría precios. Precios. A opinión... La pela. Eu, antes de dar a nosa, o que se ve é disconformidade. Sí, bueno, fixemos aí unha pequena encuesta nas nosas redes sociais para ver que se quería comentar, non, un pouco no programa desta semana, e a verdade que hubo bastante concordancia, non, en diferentes aficionados que nos fixeron chegar, pois que estaban un pouco disconformes co que ven sendo os precios deste ano, non sei. Eu a verdade que teño ambas opinións. Por un lado, creo que evidentemente, se o equipo se quere manter nesta categoría, ten que subir os precios, básicamente porque é que non podemos nin poñernos a altura de equipos cos que vamos a competir nesta categoría. Entonces, de alguma maneira, todo o que se poida rascar, digamos, pois ten que ir ten que ser así, non? Pero claro, por outro lado tamén entendo pois que a xente, tal e como está o tema a día de hoxe, pois que lle rasque no bolsillo, xa non é un abono. Sobre todo penso na xente que ten, bueno, que son dentro da mesma familia, que son varios a ser abonados. Claro, non é o mesmo pagar un abono que pagar 4. Se multiplicas a subida por 4 personas, oye, pois... E despois outra cousa moi importante, dar franxas, que para min é o maior defecto. Se só haxa menores de 16, maiores de 16, para min non ten sentido que alguén de 16 anos este pagando canto dixeches que era 50 euros, bueno, perdón, non, un de 16 que vai a renovar o abono pode pagar 30 euros, directamente detrás da portería, ou 60, por exemplo, na grada non. Vale, 30 euros e despois pasas a 200. De 30 a 150. Bueno, que sei. Non ten sentido. Non pode, eu creo que tamén vexo eso, tal, así como se copian outras cousas de outros equipos, eu creo que isto sí que é un error que se cometeu anos anteriores, é un error que se volve a cometer agora de non poñer diferentes franxas de idade, e sobre todo xa non franxas de idade, senón tanta diferencia. Non pode ser que alguén hasta os 16 anos pague 30 euros, ou como o ano pasado pasaba cos de 18, e o ano seguinte pasa a pagar 4 ou 5 veces máis o precio do abono. Pois terá que haber unha regularización, unha estabilización de, oye, nin que uns pagan tanto, nin outros Pero vamos a ver, que xa para empezar non é inventar nada, é ver o que se fai noutros lados. Exactamente. Prácticamente o 90% das campañas de abono fais eso. Sí, eu penso que faltame alguna fracción, por así decirlo. Por exemplo, estaría interesante non son 30 ou por exemplo. Ou tamén, quizáis, xente xubilada, xente en paro,
porque evidentemente unha persona que este en paro, é máis complicado. E que é certo que este ano vai haber a posibilidade de poder subvencionar ou fraccionar o pago do abono, pero eu boto en falta axuda nese aspecto. Censados, tal vez. Censados. Tamén no Concello. Sí, tamén podería ser outra opción. É algo que non se ve máis habitual. Non é normal, pero sí. Pero sí que podería ser outra. Eu opino mesmo, engado que xa os 16 parece un corte malísimo. Se te vas a infantil, eu entendo que haxa un corte a precio moi baixo para rapaces pequenos. Claro, evidentemente. Claro, 16, pero 16 xa os metería na mesma franxa, pode ser con mínimos ingresos que este percibindo de 16, sexa co de 25. Estar que é unha franxa complicada, o mesmo que indicas ti do paro, eu aí, é dicir, non sei cal é a solución perfecta, non sei se hai, pero que esta non o é, eso teño clarísimo. Sí, gustaríame aportar tamén outro dato que é que non o dixemos, que o ano que ven os patrocinadores tampouco levan abono de... Un dato importante. É un dato que tamén veremos como afecta... Seguramente a primeira vez que en Espiñedo pasa. A ver como afecta o da cartelería que non aporta a hora de renovar os patrocinios. Foi como dixo Argimiro, que é o que dixo este ano, poñer cartel non é indicativo, non está relacionado, nin vai con levar un abono, sí. E outro punto que me gustaría dicir, que non o sei, que habrá que votar as contas e votarémolas. Canto lle supón o clube nun presuposto do que falamos antes, non? Canto estimamos? 1,5 millón, 1,5 millón casi. 1,5 millón de euros. Esta subida de abonos nun presuposto de 1,5 millón, ou a sangría aos socios, que proporcionalmente canto lle supón de incremento nun presuposto. Porque a raíz digo do cartelería, canto supón que deixen de determinadas personas que deixen de poñer o seu cartel ou de pagar o cartel nun Espiñedo, porque directamente, como xa non leva o abono, igual xa non a pon. Ese costo de oportunidade que ten e a maiores o precio do abono, canto lle supón de ingresos ao Arenteiro proporcionalmente ao presuposto que leva, que sí, que eu entendo que cada euro conta e vai ser moi complicado topar financiación, pero eu creo que non é tan importante. Sí, ao final falamos que o ano pasado que se fixeron 1.600, cando é o dato? 1.900 carnés se fixeron o ano pasado. 1.900 e pico, sí. Teño dato por aquí. Sí, 1966 pares. Sí, algo así. Bueno, aí no mellor dos casos posten 200 euros todos os pases. Imagínate, que non é así, que tampouco, porque estamos falando de 400.000 euros. Pero ten aí a cifra estimada, Milito. Que non van ser esos tampouco. Sí, ao final, a cifra estimada son 240.000 euros. Sí, o ano pasado foron 97.000 euros. Este ano espérase 240.000 euros. Eso supón... Pero isto inclúe entradas visitantes. Non, isto é simplemente abonos. Seguro, vale. Sí. Este dato é de simplemente abonos, os 240.000 euros que estiman. O sea, estiman unha media de, non sei, sobre 1.000, debe andar por aí, 1.000... Algo máis, 1.500 quizás, unha cousa así. Sí, a ver, 1.000 as zonas, pero botalle unha media, fai a media que son a maioría te o precio general 150, 180, unha media de 170, porque como son 200 ou 350. 170 é imposible porque son moi poucos, non pode. A media pode ser 190, botando mesmo de... No, igual é menos, porque al final 180. Ten razón, Pablo, no fondo son 80 e 80, 160 personas. Bueno, pues 180 por 1.000 son 180.000, se quedan aí o sea, máis de 1.000. Mais ou menos se estiman que un de cada 6 euros que ingresa ao Arenteiro se envía abonos. Exactamente. O 16%. Sí, exactamente. Sí, isto aparte non é estamos falando da parte do patrocinio da cartelería, non? Sí, aquí estamos só falando do tema de... Además, decir que tanto número, isto non é unha clase de matemáticas, aquí no bar da cantina acompañamos os números... Eu creo que xa non sei o que iba a decir este Pablo é o Demos, sácanos dos casillas. Este Pablo é o Demos. Pois a partir de aí, pois cada un tirará as súas conclusións. É o que falamos,
abonos que familiares, do que falamos de pues, familia tipo, ¿no? A parexa e dous fillos, bueno, que tampouco é tan tipo, ¿no? Que non é tan en común, pero sí, falamos que é unha, entre comillas, unha boa sableada, ¿no? Eu creo que o abono familiar debería manter, creo que non, o sea, non estou de acordo co argumento que din de que había xente que engañaba eso, que utilizaba o abono familiar para aproveitarse de que un abono de alguén xoven entre que alguén maior. Pois eu creo que nese sentido evidentemente a culpa é do que fai, pero tampouco é a culpa o sea, tamén é culpa do que non o comproba, porque entón estamos na mesma, por menos de 16 anos, alguén que saca un abono de 16 anos despois vai o deixar outro. Eu aí poñeche unha pega. Se non dis nada e pasas este ano a controlar completamente, chega o primeiro partido e montas un pifostio. Bueno, pero non te, o sea, poder montar o que queires, pero se tú tes un abono de alguén menor de 14 anos ou de non sei de que idade era, non pode entrar alguén maior. Entonces eu aí, vale, eu entendo, pero se aplicas o cambio. Entonces les dixeron, pagan xustos por pecadores. Vale, sí, pero foi o contrario, díxose que sí, que se iban a controlar o tema dos accesos, pero me imagino que en función das franxas de idades. Tampouco dixeron que se iban a meter no caso de prestar un carné. Que tamén é mellor. Entonces, case é mellor unha persona que unha persona non pode ir. Acórdame perfectamente que se dixo no caso de dudar pedirase o... Sí, no, a ver, vamos a ver, aparte de outro dato, que cada carné este ano, no, aparte de eso, sí, cada carné este ano, sí, vamos a ver. O carné é personal. Vamos a ver unha cousa, a maioría dos estadios non o fan, sí, outros non, pero eu nunca. Sí. Foi o estadio Valeido, Riazor, e nunca me pediron un carné de dentro. Podenche prohibir a entrada se non eres o titular do carné. E este ano no carné do Arenteiro vai ir o DNI tamén, non sei se escoitáchedes. Vai ir o DNI asociado ao carné, vai posto no carné físico. Entonces, é dicir, en principio non debería de pasar nada, pero se che piden o carné, ti cando presentes o DNI non concorda con ese carné, non che van deixar pasar. Dadevos conta tamén de que dixo na asamblea, vai haber unha empresa de seguridade privada que supoño que vai ser a que se dedique a comprobar estas cousas. Supoño tamén que o carné adulto, por así decirlo, será dun color, unha forma distinta co carné infantil. Entonces, todas esas cousas van facer que se tú chegas cun carné infantil, preséntalo, o tipo xa sabe que é un carné infantil, xa directamente non che vai deixar. Eso pareceme correcto. Entrar un adulto en un carné infantil pareceme perfecto. Criminalizar un socio porque presta un carné a un familiar para que vaya ao partido non me parece... Pero pode pasar. Se o de seguridade que está na porta, imagínate que tú hai unha persona que vai un pouquiño ciega, non sei canto, se lle mete entre pico e pala, é que é así, métese entre pico e pala, pedir o carné e non eres o titular, deixate fora e está no seu dereito. Entonces, que quede claro eso, que pode pasar. Sí, no, eso evidentemente que pode pasar, pero, a ver, non sei, non creo que se metan xa nese tema de pedir carnés a todo o mundo que entre ou probar a súa identidade. Eu creo que non, pero oye, evidentemente corres ese riesgo. O campo vai ser moi engorroso porque ao final tens que pedir carné a cada un. Se vas facer eso, non se entende que quites o carné familiar. Entonces, estou de acordo. Por ese motivo. Porque se vas a pasar a controlar moito máis eso, non ten sentido que... Neso estou totalmente de acordo. Aí tes toda a razón. Despois, por outro lado, bueno, xa non me vou repetir, pero que falamos do das franxas de idade, eu creo que sí que era necesario. Hasta incluso creo que se empeorou, baixando das 18 aos 16. Creo que nese sentido, porque unha persona de 18 anos o normal é que todavía non este traballando e que pase de pagar os 30 que pagaba o ano pasado ou 30 que podía estar pagando a pagar de repente 150 euros, pois non sei, eu para no meu a miña opinión é que non estou de acordo. Eu creo que no tema de dar franxas estamos todos de acordo. Sí, eu me gustaría poñerme e intentar adivinar o que vai pasar. Porque ao final, segregando por idades, ao final obligas aos pais a coller os mesmos carnés cos fillos, porque ao final vai haber nenos que, sí, 16 anos de 15, 14, 13, poden estar solos nun campo. Ahora, hai moitos nenos, na edad Libín, Benxamín, que van ver o Arenteiro, que van ter que estar na mesma zona da grada cos pais.
Entón, claro, ou mandas ou moitos dos pais pas por fondos, porque ao final, onde se moven os nenos que lle gusta correr e ver os xogadores moi cerquiño do campo, ou encher a tribuna de nenos, co que le conleva tamén. A ver, despois hai Precio, claro, habrá que verlo, porque vai ser un pouco incógnita. Claro, ao final... A ver, despois eu aí tamén podes ligar con outro tema que eu creo que foi do que máis se preguntou, se pregunta, xa era aburrido o tema ali, porque ao final creo que non vai haber tanto problema, que era o tema de eso, de conseguir para a tribuna, que incluso había xente que decía se iba a ser por antigüidade, tamén a miña opinión é que pode haber lío o día do Dépor e 2 máis, que o resto dos días vai haber sitio, sí, vai sobrar, eu estou Pero que te refires, na tribuna? Espacio na tribuna, sí. Na tribuna e en todas. Pero a ver, seguro, a tribuna, imagínate, cifras redondas, pues, 1000. Non hai 1000 socios que vayan coller tribuna, creo eu. Eu penso que sí. Sobre todo por un sinxelo motivo, porque ese carné que vas coller vai ser para todo o ano. Sí. Ese carné que vas coller vai che valer por partido de Copa do Rei. Entonces moita xente, en previsión a eso, seguramente... Ti crees que non en tribuna? Eu creo que non. Non chega a 1000, ademais, pero bueno, sería casi o 100% da xente vai ir a tribuna. Eu creo que sí, porque das 1900 e pico carnés, home, non sei, é que non sei como vai responder a xente. 1900 carnés, o día do ano pasado estamos incluindo a xente que tiña patrocinio. Eu creo que tamén, porque eran 1900 pasos. Quítalle 100. Quítalle 100, bueno, non sei. Por exemplo, 1500. Inda que sea, o sea, estamos falando de que caso 75% van a coller entrada en tribuna. Eu non o creo. Eu non o creo por motivo, porque eu creo que hai moita xente que este ano iba a tribuna, bueno, todos os últimos anos iba a tribuna, pero que pasa? Que a grada nova, a grada nova supletoria, vai ser máis barata. Eu creo que hai moita xente que vai preferir a grada nova a grada supletoria porque é máis barata. Xa non falo dun carnet, imagínate que hai unha familia de 4 personas, se lle baixan 20 ou 30 euros por carnet, oye, estamos falando de case 100 euros. Despois eu quero añadir, claro, dices, tribuna, tal, digo, sueles ir ver os partidos de toda a vida, a tribuna, que non che extraña que se vexe bastante mellor desde a supletoria que desde tribuna. Isto comentouse, dixéronse de parte da directiva na asamblea, chegouse a dicir de que algo así como que se iba a estar mellor na grada supletoria, cando a xente a vexa iba a querer estar máis na grada supletoria que na tribuna. Ese é o detalle, cando a vexa. Claro, un detalle importante, cando a vexader seguramente xa teredes que ter o carné como exacto, que cando se remata a grada supletoria, pois igual xa pasou o tempo de renovar os abonos. Entonces a xente que quería pagar a supletoria, no caso de querer renovalo, vai ter que pagar un abono por unha grada imaginaria, porque non vai saber como se ve, e non vai saber con certeza se está cuberta, que a directiva dixo que sí, non? Outro día aseguraron. Sí, parece que sí. Vou te interrumpir solo un segundo. Antes de ir á supletoria, que temos tamén hai cifras e tal que comentar. Cifras e letras. Que comentaremos agora. Só unha cousa que nos quedou aí sobre tribuna e tal, se completa, que tamén se comentou. Sitios numerados ou non? Na miña opinión, eu penso que sí, pero bueno, para mí non é un tema trascendente. Penso que sí que se debería de facer, solo por tema de ter cada un o seu sitio en orden, non, por así decirlo, pero a mí a miña visión personal tampouco me parece algo super trascendente. O argumento do presidente en contra, a verdad que non foi de todo malo, non? Non é cosa menor. Vamos yo recordar por audio, pero non teño aquí. Os ointes que non estuveron en asamblea, recordar que o presidente para defender isto, que non quería numerar os asientos, era que, claro, se te toca unha persona que che cae mal ao lado, pois non o tes que aguantar todo, vale? Entonces outro día, pois se non te gusta ese asiento, pois cambiaste. En cambio, se che cae mal, pois mira, se o asiento está numerado, pois tes que apechugar todo o ano. E ese foi o argumento que logo o presidente neste caso. Sí, ao final de todo... Non estou mal tirada, estas cosas pasan, que te diante ali un señor que pregunta por o precio dos abonos para as mulleres ou o que sea. Non chegamos aí. Todos andará, non? Todos andará. Outro tema importante. Neste povo somos todos ben levados. Claro, que non habería ese caso. Sobre todo no templo, non? Creo que nos levamos todos moi ben. Eu penso que é un poquinho indiferente. Pero bueno,
Eles botaron as súas contas e les sabrán por que non verán os números. Se xente non se asignan, pois... A ver, tampouco, creo que non se dio decisión. Díxose xa directamente non. Dixo, a ver, parece que non, pero... O tema é que dixo que non, dixo, de todas formas, que era unha cuestión, dixo que ainda se estaba a tempo de recular, pero me parece que vai quedar así. Non ten pinta. Dame a sensación. Eu creo que non. Igual que como Tampouco me parece algo relevante. No. E, por exemplo, a grada supletoria non creo que os asientos leven número. Tampouco, se non a leva en tribuna, non. Entonces, teria que ver se leva unha levará ou Supoño, claro. Non No, creo pero vamos a ver, a grada supletoria é unha grada que non vai estar fija, é unha grada... me parecerá butacas, cara. Sí, pero as butacas estarán numeradas, terán un número asignado pintado. Non sei. Se non pintan igual que vamos tirar o muro, teremos que ir pintarlos, non? Joder, entonces ao final hai que levar pico, cervezas e unha brocha. Podemos chamar a nosos amigos madrileños que nos visitaron e a disfrutaron, que nos poden contar, pero eu penso que non, pero que non. Vamos, eu para min decía isto dos números, despois o tema este da antigüedad, pero que se vai comprar, a min isto parece bastante tontería, pero digo, como foron así preguntas recurrentes na asamblea. Sí, a ver, outro tema que eu quero lanzar aquí e que vos quero preguntar, damos tamén continuación a outra cousa que tamén é destacable. Vos credes, se sacamos o millor ese típico matrimonio que son nenos o millor un poquinho máis crecidos, de 12, 13 anos, o millor para que azorren un poquinho e en tema de que falaba Caíña, de que podan correr ir polo fondo e ver os xogadores e demais, e lle salga máis barato. Vos credes de verdade que vai haber xente que saque abono de adulto nas zonas dos fondos? A ver, non dudo. A ver, eu creo que sí. A ver, eu creo que vai ser un porcentaje mínimo. Ao final son 50 euros que eu creo que hai xente que vai valorar. Bueno, son 50 euros para infantiles, me refiero. No, me refiero de 150 a 200. Sí, pero bueno, quero decir, non sei hasta que punto é compensable, seguro que hai xente que mellor non se pode permitir os 200 euros ou os 180 e tira por esa opción, pero me parece... creo que é o abono máis caro de todos en relación á calidade de estar no campo, me parece. Eu, en tanto a eso, sí que penso mesmo que te caro o abono é caro o descuento. Claro. O descuento son 10 euros en fondos e no outro é 20. Claro, eu penso mesmo que aquí, pero ao mesmo tempo tamén che digo, nós ano pasado vimos todos os partidos ali por 120. Sí. Sería cambio de categoría por 30 euros máis. Sí, pero bueno, claro, podías te poñer donde quixeras, pero non tiñas esa opción a maiores que tes agora, non? Entonces eso penso que tamén vaise notar. Eu non sei, non son moi optimista. En relación a isto, tamén se comenta, non? Que ao mellor a posibilidade de parece que chega unha pequena información. Exacto, de que pode ser de que a zona de animación este ano pásese tamén a grada supletoria. Está por ver. Seguramente saberase algo máis nos próximos días e iremos informando de él. Bueno, a grada de animación, non deixa de ser de xeito espontáneo. O que mal denominado, non, grada de animación que lle chamamos, non, cando se xuntan ali os chicos do bombo e tal, cando lle toca, pois unhas veces que chove, as tumbas, non? As tumbas de flores, cando lle tocan van pa tribuna, outras veces se chove moito, pois quedan na zona do bar, outras veces, pois... Pero en tribuna non as vi moito, un pouco. Pero, bueno, houve un partido que jarreaba e ali quedaban dous. Vamos a ver. Me acordo do partido co Valladolid así, e ali había 2, 3 personas que ali estaban. Pero eu só quero decir que non é nada institucional, non é algo que diga o club, non, esta xente vai pa aquí, non hai un espacio delimitado, son unha serie de socios que deciden ir pa unha zona e animar desde ali, sen máis, non? E é potestade deles decidir pa onde van. Sí, unha cousa directiva, decir, no, mira, tú vas pa ali, no. Evidentemente que sí, pero bueno, supoño que será un pouquiño... Podes ganar ese cambio, se ao final se chega a dar ese cambio. O sentir da grada de animación, entre comillas, parece ser que é irse pa grada supletoria. Para a nova grada supletoria, non sei exatamente. Eu creo que sí, porque a tribuna... En que zona se van colocar da grada supletoria, pero ao final... A tribuna é para socios de maioridade, ten que ser
de siempre. Sí, Hai que fomentar e ser socios, que son ambientes totalmente diferentes. E esa xente que leva toda a vida aí. Que non quere dicir que aprete tamén, porque a tribuna en certo modo apreta moito. Ni mellor nin peor, ni moito menos. Nada de eso, sí. Eso está clarísimo. Pero bueno, eu penso que é interesante a hora de formar un colorido bonito con bandeiras e demais, penso que é máis visible. Penso que a hora dos cánticos e de animar, penso que o mellor pois se vai notar máis, non? E que ademais está o hándicap ese que non lle gusta ao señor ministro Caíña, que é o tema do muro, pois canto máis preto do campo, penso que máis presión haberá. E bueno, a ver en que queda todo isto, non o sabemos todavía, pero bueno, parece ser que a intención é esa, non? Sí, parece que bueno, que por aí van os tiros, non? Eu creo que se algunha vez alguén estuvo no fondo, pois creo que non é difícil notar a incomodidade que ten esa zona, pois toda a xente que está pasando todo o rato para un lado para outro, despois ao fin e ao cabo prácticamente caben tanto dúas personas digamos de frente ao campo, o sea, sí. Sen ser o ancho. Serían dúas filas, por así decirlo. Caben tres, como se viu, pero que non é real. Non é exacto. Hai días que collen. Sí, apoiándote encima dos outros dos que tes ao lado, bueno, máis ou menos iba se collendo, pero vaya por diante que tamén creo que non é mala idea despoboar os fondos. Non era ni moito menos seguro ver aqueles aglomeracións de xente no fondo, cando tú imagínate que lle dá un pistonazo ali a unha persona maior ou o que sea, era imposible sacala polo pasillo. Sí. Directamente tiralo ao campo. Tiralo ao campo, porque houve momentos incluso de agobio, eu pasei no algún, intentar acceder ao fondo, incluso ir máis para lá, po córner, e é imposible. Cantos de nós saltamos ao campo para bordear a esquina. Hai que decir que ese salto era para ir ao bar comprar cervezas. O revés, o camiño de volta. Vale. Pero sí, non, tampouco é descabellado pois intentar de... Bueno, se o que se decía era que se esperaba poñer para unhas 80 personas, non creo que hubiera ese problema, pero estou de acordo con ese para supletorio. 80 están moi holgadas. Pero eu creo que ten que ser unha zona holgada. Falamos de que o Espiñedo pode ter 60 de ancho. Só faltaría que... máis, ten 60. Oh, perdón, 68, 70, 104 por 68. Case como a correo. Sí. Pero sí, 105 personas. Sí, pero sí, pues exactamente, 80 personas que están moi máis colgadas. Sí, pero creo que aparte da seguridade evidentemente que o primeiro, pero no suposto caso que eu creo que foi o que buscaron este ano, pois que non haxe ese problema de seguridade de aglomeracións, simplemente poñendo 80 entradas en cada fondo. Eu creo que a hora de animar, a hora de crear un ambiente de animación, digamos, para os partidos, creo que pareceme moi boa opción se ao final se toma esta decisión, que eu creo que parece que vai adiante, pero bueno, hasta que non se confirme, eu creo que moi boa idea pois trasladar a zona de animación pois un pouco a grada supletoria, que creo que van a estar ou vamos a estar os que asistamos ali moito máis cómodos, e tamén pois facer tamén un chamamento pois a esa xente que igual estaba en tribuna moitas veces e que se notaba cando animaban moitas veces a certas zonas de tribuna, que jarreaban, que berraban, pois que tamén pois igual pois animan a vir a cantar pois igual hasta en curva, igual para xuntarse ca grada supletoria. Claro, pois podes facer ali un núcleo, pois pode haber unha comunión, en certas formas de certas zonas do campo, non? Entre os últimos da zona do fondo, os primeiros dos máis esquinados da grada supletoria, pois hasta parece que podrían insultarse. Non se sabe de momento de momento non se sabe onde se van a ubicar, pero bueno, eu creo que como idea unificar un pouco toda a xente que de verdad que ir a berrar. Veremos os accesos a hora de tirar o muro, que esa tamén terá un acceso tamén ao fondo, sen ter que entrar por un lado. Bueno, comentar que na asamblea foi unha das preguntas que se fixeron, como sería o acceso a esta grada nova supletoria, non? Comentaron ali por parte da directiva, non recordo se fora Xampinal ou Bergemiro, comentaron que haberá dous accesos, un polo monte, por onde vai estar colocada a grada supletoria, e outra, a idea que é acceder pola porta que hai detrás da portería, pois ampliala, pois a porta moi pequena, ampliala, facela máis ancha. A que está no fondo dos chalés.
Sí, Exactamente. ese mismo. Mirando desde tribuna izquierda. Eu colocaría outra tamén a unha altura da torreta. No caso de ser Sí. posible. Sí, pero... De iluminación Sí. para a xente que accede ao fondo para non ter que ir Sí, pero aí todo o mundo. aí hai unha casa, me parece. Pois tiramos No. da casa e vale. Non hai casa. Non damos picos para sempre. Yo vago recordo. No. Ahora que nombra Houve un castaño toda a vida que tumbaron non foi un par de anos. Ahora que nombrades a porta esa era cando dixeran o do Atlético e tal, chamaram a min a atención a porta esa. Eu sempre pensaba que eso daba a unha sala cunha segadora ou algo. Eso agachabas ali para ir por valores. Tal cual, sí. Eso, un acceso por David para ter atallos, pero bueno, pues nada. Simplemente comentar eso que de momento non se sabe moito, é unha información que nos chegou, pero que en principio esa vai ser a idea, pois para a xente que supoño que sacarán a información antes de que lancen a campaña de abonos xa oficial e que se poida renovar o abono, pois para que un pouco a xente teña pois un adianto de seguramente o que vai a ser, por se no caso de que queira queira ir á zona pois da gran animación, queira vivir os partidos un pouco máis intensos, dunha maneira un pouco máis animado tamén, non? Ao fin e ao cabo vamos ali botar unhas risas, os que vamos ou os que van. No, o objetivo é todo aquel que non puda acudir á asamblea que sepan que quedou o tema dos abonos e saber onde se vai ubicar un pouco a xente, non? E yo sentir un pouco daqueles simpatizantes do Arenteiro que pensan dos abonos, dos precios e da ubicación. Bueno, e agora creo que en momento, pois, xa que estuvemos falando tanto tempo desta grada supletoria, pois... E ahora que quedaron as preguntas xa resueltas, non? Pois... E isto a cambio de que? Canto nos vai costar poñer esta grada supletoria? Comentabas en a asamblea de que esta gran grada supletoria da que levamos falando unha hora, pero aquí, aparte de se informar, tenemos que informar un pouco tamén. Esta grada supletoria comentaron na asamblea que o día do Atlético, así para dar un pequeno dato, solo por ese partido costara 20.000 euros, pareceme que dixeran, non? Sí. O coste de instalar esa grada supletoria durante un par de días. Ahora parece ser que esta grada supletoria hai un contrato por 2 anos e que cada mes vai costar 12.000 euros, sin contar os meses de verán cando non se utilice. Así que 12.000 euros ao mes, 6.000 euros por partido. Exactamente. Se non xogamos a Copa do Rei, claro. Tirando así, a lo gordo, exactamente. 6.000 euros ao partido. Oye, a grada de animación... Necesita xente porque... Pode decir pali porque... comprar cervezas no bar, pero eso hai que... No bar da cantina. As contas, ojalá que den sobre todo e que ojalá pues veña moitísima xente. Calculando que moitos da grada supletoria sean entradas de día do partido, poñe que sean xente que vende fora, 20 euros, con que veñan 300, cubriches o día, non? Cubriches o trámite. Mais a xente xa non das aficións rivales, senón dos que veñan, que ao final queres que non, é o primeiro equipo da provincia. Hai xente na capital, en Ourense, que lle gusta moito o fútbol, que virá a ver probablemente vai vir moitas veces a Espiñedo a ver os partidos, e creo que contando con esa xente e tal, pois poden dar as contas. A 20 euros por entrada, pois eu creo que podrían dar as contas. Eu teño que decir que me sorprendeu. Bueno, a ver, tampouco é unha cifra, evidentemente nunca me planteara canto pode costar, pero sorprendeume o alto, 12.000 euros ao mes. No, pero mira, estuvemos botando contas. No, digo sin entrar, antes de entrar no de si botar contas se é rentable non é rentable, a min sorprendeume o alto, creo. No, bueno, eso é caro, é unha estrutura grande e é caro. Supoño que aí tamén estará metido nese alquiler o montaxe. No, despois vai añadir unha cosa. Supoño que vai ser desta forma, pues irá incluído o mantenimiento. Home, supoño que sí, tú pagas un alquiler como pagas un alquiler de calquera outra cosa, non? Dun piso, o que sexa. No, pero me refiero
hai partido esta semana, irás a revisar antes do partido siguiente, ou non sei. Home, a tanto xa non sei, pero imagino que Non sí. será algo pues, supletorio, provisional, unha estrutura que, eso, se incluye o techo, non sei. Cuidamos que non sea necesario ter que revisala. Eu entendo cando se fai unha cousa, Con máis atraccións, poñemos ali os bloques de madeira, poñemos a coberta de balaídos que acabou ali casi no mar. Non sei, o mellor todas as semanas non, pero o mellor un mantenimiento mensual, pois terá que ter... Non sei. Vamos dando o beneficio da dúbida. O sea, esta xente se monta unha a ver, é malo fácil tamén. Este precio ten que ter unhas garantías. Contaba outro día, non? Marnotes que estaban facendo un raspado, facendo unha base boa para evitar precisamente eso, que nadie vai a pensar que a grada está no aire, non? Claro, que non van a meter Estamos aquí engañando a xente pensando que se vai subir ali nunha barraca. Se monta ali a grada de animación, a idea non é ir a estar sentados, entón, pues... Bueno, podes votar o que queres, Pablo, que non vas ter problema. Habrá folgollo, non? Eso habrá que... Tamén comentaban ali que se falla coberta, que parece ser que confirmaron que se vai facer. Na asamblea sí que non decían que estaba 90 e pico %, pero que bueno, que non o podían confirmar ao 100%, pero parece ser que ao día seguinte confirmaron, non? Bueno, o tema da grada coberta vai ir separada da grada supletoria, será unha estrutura aparte que haberá teito para tapar a chuvia, non? Exactamente. Eso é moi importante, me parece moi clave a hora de elegir aí a grada de animación. Sí, hombre, evidentemente eu creo que é inviable montar ahora mismo, o día de hoxe creo que é inviable montar unha grada. En Málaga ainda bueno, pero non me... Se non lle pos feito, xa podes poñer os precios a 50 €. Claro, que evidentemente non podes montar hoxe en día unha grada e non poñer direito, porque entonces... Cada asiento cun paraguas incluído ali. Sí, con cortamientos. Pero bueno, en relación ao tema ese de se compensa ou non, eu penso que sí, porque damos as contas, penso que se non me falla a memoria, o precio das entradas que entradas 300. Pois 325 con 325 entradas me parece que calculara. Quedan casi 13.000. Bueno, eu sei que botei as contas polo que dixeron salían a 325 personas que se compraran entrada en cada partido. É asumible, salvo que sea un día deste de Cans de diciembre, que jarrea Dios, que nadie sale da casa, é moi asumible que vayan 300 ou 400 personas para esa grada abonados a parte, non? Visitantes, aficionados, xente que lle apetece ver un partido de Primeira Federación que venga a cerca do Carballiño. Exacto. É asumible. Ojalá que queden a pre, non? Como pouco, non? Aparte o día que che veña Deportivo, pois o mellor cubre as entradas de 4 ou 5 partidos. Sí. Todo o que poñas a venta vai ser. Quen dice o Deportivo dice unionistas, o mellor, ou... Sí, va a haber 5 partidos que poñas a venta, vais a vender o hasta postería decir o primeiro día que poñas a venta. Sí. Esos 5 partidos que están señalados tamén con fosforito no calendario, que son Irún, que seguramente veña moita xente que só se a insultar. Claro, raza inmunda. Deportivo, Celta, Lugo e os castellanos, pois... Onde está el Compostela? No, despois hai que decir que nadie o ten en conta, pero comunican nos fontes internas de aficionados de toda a vida os últimos anos que pode haber un desplazamento masivo dos estados. Sí, eu xa teño un xiareiro confirmado de que sexa cal sexa a data, teño nese fin de semana vai estar no bar ese día. Pero sí, nada, en relación a eso, decir que parece unha inversión rentable, bueno, esperemos que así sexa, non? Bueno, eu creo que por aí o noso sonido favorito. Pois o noso sonido favorito creo que é o momento de chegar a un punto bastante relevante que, bueno, ahora imos falar deso, non? É o momento de falar pois da
do punto que eu creo que sería case do máis descoñecido da Asamblea, que é o punto da reconversión do equipo a unha posible SAF, no? Sociedade Anónima Deportiva. Tampouco sei moita información, simplemente de que se vai realizar un estudio de como sería unha posible conversión do clube a unha sociedade anónima. E tampouco moito máis, salvo algunha pregunta de algún socio que estaba asistente. Tampouco. Que curiosidade que ese socio está aquí sentado a miña dereita. Temos o privilegio de estar sentados ao lado de Manuel Caíñas, socio preguntador da Asamblea. Bueno, ainda que a súa pregunta evidentemente non foi a máis destacable. Non, realmente tampouco, vamos a ver, para contextualizar e para poñer en antecedentes os ointes. O punto da Asamblea era a posibilidade de realizar un informe para analizar a posibilidade de convertir o clube nunha sociedade anónima deportiva. É o único punto que se tratou, non se deu máis información aos socios. Eu, como ben dixo Pablo, a miña única pregunta foi preguntarlle á directiva, no hipotético caso de que ese informe fora favorable, en canto capital estaban pensando a hora de ampliar ou polo menos de constituir esta sociedade anónima deportiva. Dato que eles, non sei, nese momento non superon darme. Madre mía, como chasquea. Non superon darme. Deben ser os grilos, que hai moitos. Os grilos, sí. Dato que eles non superon o proporcional, porque polo que fora, non? Porque non o tiñan analizado, porque neste caso non tiñan un informe realizado, e realmente non temos máis. Eu creo que realmente este punto trouxose a Asamblea pois un pouco para testear, non? Para coñecer un pouco o sentir dos socios, saber que opinión tiñan realmente sobre esta posibilidade, e a partir de aí podemos falar sobre un montón de cousas, non? A ver, eu só añá, antes de que deixote seguir, que ao final de aquí, bueno, non sei vos, eu polo menos non teño nin idea de números en canto a SAT ou como vai o proceso, polo resumirte ahora rápido, que é interesante. Só me quedo ca reflexión final de Xan Pinal, podela comentar ti agora, que era ou se ota unha cousa ou se ota outra en xeral, é dicir, si queres otar isto, incluso quen queira pensar no fútbol profesional, que xa me parece demasiado, pero pois a realidade é esa, que o Arenteiro tal e como está, pois o normal é que non opte eso. Pero bueno, era só para que sigas comentando ti eso, máis como sería un pouco que sabes como iría o proceso. No, realmente, bueno, sei o que, bueno, hasta onde chego. O proceso, pues, realmente, certamente un pouco complexo, non? Ahora mesmo tampouco é algo tan rápido. A mí deu unha sensación. Cal era o exemplo que poñía desde o equipo que no momento aquel creo que falamos do momento do Talavera. Efectivo. Do Talavera, que cando fixeron a conversión a Sociedade Anónima Deportiva, partiron dun capital social de 1.600.000 euros. Vale, dun 1.600.000, 1.700.000, non recordo moi ben agora o dato. Non. Espera, non tanto, non. Creo que non dixas. No, era menos. Creo que a mitad. No, 700.000, perdón, menos de 700.000. Foi o que salieron a captar, sí. Duración do proceso? Isto suele andar en torno a 2 anos, 3 anos. Claro, eu creo que este punto surdiu no momento de que o Arenteiro se viu sen liquidez a hora de afrontar o aval da Federación, que creo que lle están exixindo ahora 200.000 euros. É importante, que estamos a 12 o a día 13, xoves 13. Sí, xoves 13. Exactamente. Non era 17. No, xoves 13. Estamos a xoves 13. Ah, vale, pensaba o día para por sí, podíamos estar o día 17, el lunes 17, o sea, este lunes. Sí, o lunes. Dentro de 4 días. Realmente estar un aval de 200.000 euros que non sei de onde tirarían, non sei se iban tirar de línea de crédito ou como fora para poder... Bueno, vale, pero sí, tirando de eso. Falamos de eso. O exemplo es que poñían, bueno, por exemplo, o discurso que dixo Xan, pues, de certa forma, era bastante ambicioso, non? A hora de decir, que é o que queremos co Arenteiro? Queremos soñar, queremos quedarnos neste proxecto, neste sono e directamente volver a onde nos corresponde, ou directamente soñamos co fútbol profesional. Realmente a hora eu vexome no lugar deles a hora de captar refinanciación, e é moi complicado que a capte falando de números grandes, que a capte un club como tal.
Eu aí non sei como vai o proceso. Ora, o que sí que sei é que o normal é cuarenteiro. A estrutura en sí, como é agora, pois non é para estar en primeira red. Como clube é moi complicado. Claro, porque ao final É moi complicado porque unha vez estás aí, supoño que a túa idea é como non podes seguir crecendo. como como xestor a túa idea terá que ser, xa non será. E habrá que intentar manterse aquí. Claro. Pero claro, eso non é só o fútbol. O resúmese nunha cousa. Tú como clube petas unha porta a hora de pedir financiación para, oye, mira, necesito este patrocinio. E diránche, usted que é? Usted é un clube ou unha sociedade anónima? Entonces tú, como empresa ou como o que sea, pues serás moito máis reticente soltarlle cartos a un clube que unha sociedade anónima na que, no caso de participar ou de comprar unhas accións, vas ter un peso de decisión, vas ter capacidade de decisión sobre eses cartos que donaches. Eu creo que o que acaba de decir é moi interesante por Isto é a diferencia é realmente esa. unha cousa que era un donativo. Eu añadiré a explicación de onde A explicación é moi pouca, Sí, non, realmente, pero quizás a que non houbo estaba dando, tío. Que pasa? Eu creo que hasta ahora non podo dalas porque non os No, pero me refiero o planteamento, eu creo que van de aquí. sí, a lo que pasa que hasta ahora o que aportaban pois a certas empresas ou, bueno, o que quixera aportar supoño que serían forma de donativo, non? Ou de patrocinio. Que pasa? Eso en cantidades normais ou pequenas, pois bueno, pois pode ser asumible. No momento de que petan unha porta e pides unhas cantidades elevadas, claro, o empresario, ou empresa ou o inversor, pois evidentemente quererá, xa que aporta un capital ou aporta, neste caso, un dinero, evidentemente vai querer ter peso, poder de decisión, e xestión desos cartos. Non hai cuestión de, bueno, por douche 100.000 ou 200.000 euros, e xestionalo tú como aí queres. foi a miña pregunta. Os ointes igual, claro, non estaba igual, se non estaban na asamblea non escoitaron. A miña pregunta, bueno, xa dixen antes, a miña pregunta era canto capital contaban captar? E ese é o mollar. Estimación, evidentemente, ahora non Se se ao final díxome, no, o mínimo son 60.000, vale, o mínimo son sabemos todos. O problema é, claro, canto é o realmente coas pedir hasta onde chegamos. Entonces o importante é, oye, isto ten os plazos, non, ao final hai que realizar unhas auditorías, tense que realizar unha serie de informes que teñen que ir ao CSD, a Comisión Mixta do CSD ten que validarche estes informes e en función do resultado poderánche aceptar esa conversión. Entón, a ver, eu aí antes de que sigas, porque a mellor vas hacia ese lado, teño que decir que fostes un pouco críticos co tema de ir, é certo que desde a directiva responde, non sabemos nada, por eso pedimos un informe. Eu, espera, sei que vas ir no sentido contrario, teño que decir que se non saben nada, non me parece mal que digan, pues non sei nada, por eso imos preguntar. claro, no, a nosa obligación era como afectaría? No, me refiero a eles, desde a súa perspectiva, me refiero, vos non estabades con tantos que respostas no sentido de, non sabemos, pero eso pedimos un informe. A mí non me acaba de parecer malo de, se non nos sabe, é dicir, a vosa idea que era xa ter unha idea, pero que un informe sobre a viabilidade é aina. No momento que che faz unha auditoría é que realmente co informe, sí, vanche a aconsellar, oye, mira, pues tens que captar X capital. Vale, pues o que faga un informe, pues mira, traes ese punto de asamblea. Bueno, vale, pues hai que presentarle aos socios, sí, é certo. Pero igual ten algún dato máis, ou polo menos unha estimación. Xa que faz estimacións para unha cousa, máis para outra para outra. Oye, mira, eso é certo. Que a mí igual soy un pouco romántico. Vamos a ver, hai que decir que o dato ese de 60.000, se non chegas a preguntar ti, tampouco. Pero eso é o mínimo. Vale, pero vamos a ver, eu polo menos non sabía. Bueno, pero eso non ten maior importancia. Non ten maior. Eu, como simpatizante, tal, que me preocuparía? Que, aunque se pase a SAD, que o capital non fora tampouco tan grande como para que o capital inversor teña moitísimo peso na hora de toma de decisións. Que a xunta de accionistas se parecera moito máis a unha xunta xeral de socios
que realmente un asunto xeral de accionistas. E despois o tema ese que tamén comentaste, limitar a capacidade de decir, pode alguén comprar máis do 50%? Eso, claro, eso hai que blindarlo vía estatutos. Claro, eso, vamos, eso hai un montón de matices. Al final este punto dá directamente para outro podcast. É curioso solo falar de SAD este punto seguramente, porque claro, podemos extender con opinións tal vez, isto solo entre a explicación que necesite, que eu polo menos necesito, porque non sei. Despois opinión, non sei que tal. En asamblea, se non hai estas preguntas, isto que, o sea, este punto limitábase a 2 minutos. No, este punto limitábase a pedirlle a opinión aos socios sobre a posibilidade de pedir o informe, nada máis. Sí, claro, sobre eso, nada máis. Que falamos outro día que non se iba a votar. No, eso realmente hai que probarlo en asamblea extraordinaria. Claro, exactamente. E hai que explicarlo ben aos socios, no seu día hai que explicarlo. O que falamos antes anteriormente co tema dos socios da antigüedade dos socios. Oye, vais a respetar a antigüedade dos socios a pesar de que veñan dun carne familiar. Porque ao final poñéndonos no peor dos casos, bueno, no mellor dos casos do que sea, apróbase a conversión a SAD. Eso realízase con 3 turnos de compra de accións. Entonces, no primeiro e no segundo turno compran os socios. E no terceiro é cando compran os clientes fora, entre comillas. Entón, se non limitas a compra aos socios por antigüidade, ven un inversor de fora e para que vou esperar o terceiro turno? Fagome socio e mañá compras accións. É por un falar, eu realmente só presentaba esa dúda, tamén creo que tamén o preguntei despois na asamblea, pero bueno, estamos poniendo xa directamente as casuísticas. Compras e eso como, é dicir, como lle das un valor? Ese valor dáse en función do informe que van realizar ou directamente o CSD diráche canto, exacto, o valor das accións diráche oye, canto capital pretendes captar? Pois X divídese no número de accións e cada socio podrá comprar X accións. E no primeiro turno, no segundo turno, no terceiro, pois directamente se abre a todo. Entón xa vas ao proceso como o proceso en sí xa empeza como unha estimación. Estimación non. Porque se despois non chegas a ese, é dicir... Non chegas. Se non chegas, pois limítase, pero se chegas. Intentas estimar, captas o capital que captes e despois danse un valor non. Vamos a ver. Sí, non hai máis. Pero penso que... Pero bueno, estamos poniendo directamente unhas casuísticas que non nos pasaron, cousas que... O único que sí que me gustaría criticar... Que non é para mañá, estas cousas suelen dar 2, 3 anos. Sin ter nin idea do tema, sí que me gustaría criticar que si vas a asamblea, a impresión é que pasa como un tema como se non fora nada, cando é algo que pode cambiar todo. Despois que si non hai estas preguntas irías dali sin ter nin idea de que é. Podo estar bastante de acordo contigo. Polo menos, claro, se xa sabes, a mellor non che fai falta que che expliquen, pero se non sabes. Sí, evidentemente eu creo que o 80 ou 90% da xente que non ten nin idea. É que é normal, non é un tema... non é un tema menor, non é un tema común que teña por que saber. No, evidentemente que non. Pero estaba claro que iba a ser algo informativo, orientativo. Bueno, creo que a xente podía reclamar un pouco máis de información de como vai ser, en que consistiría. Pero todo o mundo chirriou, o ver entre comillas, o planning da asamblea, o ver os puntos a tratar na asamblea, o ver o último o informe da SAD, e dir, cuidado aquí, que pasa aquí? Eu creo que todo o mundo, exactamente, eu creo que todo o mundo esperaba que houvese información. En que consistiría? Que cambiaría no club? Que cambiaría? Tratándose moi por encima. Tratándose moi por encima. Pero eles tampouco tiñan información. Exacto. Eso tamén é certo. Por eso agardamos que, bueno, o día que se faga o estudio, pois sí que sexa unha reunión explicativa, sobre todo a xente que poida non ter absolutamente nada de idea sobre este tema, que igual non sabe nin que é unha sociedade anónima deportiva, que é normal. Eu creo que é normal que alguén non teña nin idea sobre isto. En sí é un tema que... É que se debe explicar aos socios. Claro, é un tema que se debe explicar e que en sí queda un programa inteiro que temos que acompañar directamente con cousas como... Sí, eu penso que... Eu creo que se debe explicar, pero dunha maneira parte hasta natural, digamos, cercana, non é que non é, que medo, vamos a pensar, é de peor, meter máis medo. Eu creo que, de verdad, oye, mira, hai isto, nós creemos que facendo isto vamos a crecer moitísimo máis como club, pero dunha maneira cercana é normal. Eu creo que, sobre todo para xente que non ten ni idea do que é, son dirlle da Sociedade Anónima Deportiva tal, eu creo que se lle posa a realidade o que somos agora, no que se convertiría en que
como sucedería todo, creo que pues hasta convencería moita xente. A hora de captar financiación, a hora de ampliar o estadio, a hora de facer outras cousas, pues é moito máis doado. Evidentemente, moito máis. Pero claro, parece que ven o home do saco, oye, van convertir o Arentino van a comprar. Claro, van a comprar, va a haber un jeque árabe, vai fichar a Griezmann, no é. Sí, igual certa familia do País Vasco que pode ir a comprar aquí. Oye, unha alternativa. No. O clan do Orfiz. Sí. Pero bueno, eu penso que xa é algo que É anecdótico, ahora mismo é anecdótico. Sí, estamos dando voltas. Estamos dando demasiado temos os pasos, ten un informe de viabilidade que vai saber en que queda, eles van ter que ter unha auditoría externa que vai En ter teoría, é verdade, o que non dixemos, en teoría que era para setembro o informe. Sí, seguramente pero é outra cousa que non se comentou en ningún momento. Que dá para un programa. Canto afectaría isto ao que ahora digamos, o Promesas, a base do Arenteiro, ao equipo femenino? Entraría dentro de toda a sociedade ou simplemente estaríamos falando do primeiro equipo e despois como unha escola, como viña sendo hasta a escola municipal? Outro punto que non falamos que na asamblea, pois comunicaron os socios a renovación do acordo de que o Arenteiro volvíase a facer cargo da escola durante outros 10 anos. Sí, iban a despois eso, prolongar o campo, Espiñedo, municipio, a concesión, ou como se chame, bueno, cedido ao Arenteiro. Sí. Ahora, como lle afectaría esa idea? Outra gran duda. Eu imagino que sería igual. Sí. Mantería igual, sería unha sede. Se queres aspirar a ter un equipo, facelo profesional, tens que traballar a canteira. Sin duda. Como, por exemplo, o club de Ourense foi SA, eso non o cuidou. Sí, eso está claro. Pero bueno, aí tería que entrar todo. Pero bueno, volvo a decir, é algo que xa se verá e iremos falando delo. Botei moitísimo de menos preguntas do público na asamblea sobre a estado deportiva. Vale, moitísimo. Iba a decir, botar as eivas que ten sobre a xestión do campo, o tema do Sporting. Creo que o Arenteiro e a MF viviu tempos moito mellores que está vivindo. Sí, desde logo. Botei moito de menos por xente que está aí, pais de nenos que constame que estaban ali e non sacaron a colación, tema de cuotas, cuotas, bueno, falaban, non? Comentaron ali fora algún pai que me dicían que había pais incluso que non chegaron a abonar as cuotas, carnés, etc. Roupa, desplazamentos, campo, etc. É curioso que ponémonos a falar e tal, sobre todo isto que íbamos a falar, nin se falou, digo, pero xa nos queda para outro programa, tanto isto como despois o de falar de outras millores ademais da grada supletoria no campo, tampouco tocamos, posta a falar de xoves, pero bueno, se claro, digo, por ir aí introducir. Bueno, pois eu creo que podemos dar por terminado este tema. Nada, sin máis dilación, pasamos ao último apartado deste segundo programa do Bar da Cantina. E bueno, neste último apartado, pois, facer un pequeno resumen pois, das últimas novas que hubo no CDA. Por un lado temos nova incorporación. Sí, pode ser Juan Delgado. Eu aquí solicito a opinión do experto Milito en datos. A ver, eu sinceramente non coñezo prácticamente a este xogador, a verdade, cando saliu outro día o tema en Twitter, antes de que o anunciara oficialmente o clube, que xa se daba por fichado, evidentemente, pois pouco podemos falar sen máis datos que os que son plausibles, non? Que son os goles, equipos onde xogou e demais. O xogador en cuestión é Juan Delgado Silvén, non? Un dianteiro de 29 anos, nacido en Elda, en Alicante, e que ten unha trayectoria moi amplia en segunda B, máis de 200 partidos, non? O ano pasado xogou na Nucia no Sabadell, xogou nos dous equipos hasta
hasta diciembre xogou no Sabadell, e despois fichou pola Nucia, anotou un total de 5 goles, que, bueno, non é unha cifra moi alta, pero, bueno, podemos... Non cosa menor. No. Pero, bueno, era a súa primeira temporada nesta nova primeira ref, e esperemos que este ano pois as cifras sexan maiores. Hai que decir que na temporada anterior, de dar o salto a esta primeira ref, estuvo xogando no Ibiza, Islas Pitiusas, do que fixo unha enorme temporada que lle valeulle o ascenso de categoría, non? Meteu 17 goles nesa temporada, pero, bueno, se nos fixamos nos nosos minutos, en moitas das temporadas pasou 2.500 minutos, como dixen antes, máis de 200 partidos en segunda B, e a priori pois parece unha boa incorporación para sustituir o oco que nos deixa Antón Escobar, non? Bueno, pois o único dato que nos falta aí, que hai xente preocupada, dianteiro que chega ben solteiro con parede. Sí, a verdade que... Bueno, isto foi un pouco de información, e agora chega a desinformación. Mancamos ou non mancamos a Juanito Delgado? Eu desde agora mesmo considero un soldado de Delgado. Soldado de Delgado. Nunca me dito. Hai que ir inventando. Aquí xa hai algunha idea de cántico. Pois non sei se hai algunha idea, pero seguramente vai dar para un ou máis de un, porque ao final vai ser o referente, non? O 9, o a priori o dianteiro titular de Clube Deportivo Arenteiro, no que seguramente se fixera un gran esforzo. Eu vou con ela a morte, é dicir, o tempo nos quitarnos a razón, pero hai que ir con ela a morte e ser un dos nosos, non? Pichichi titular. A pesar de que é unha... Pichichi Delgado. Parece ser de plan justo, ¿no? De que sei que coincidiu con entrada de porteiro nos dos clubes. Imos a ver... Por ver que mau ten. Sí, non, parece ser que dixeron que foi unha recomendación do anterior entrenador de porteiros de Fran Justo, que precisamente cando deixou o Ourense Club de Fútbol marchou para a Nucia, e debe de coincidir este ano con él. Veremos a ver... Nova incorporación do Real Irún. Veremos a ver se nos deron unha boa recomendación ou non. Pois hai que confiar. Bancaremos a Juan Delgado. O sea, algún lleveu algún gol, non va? Sí, eu vinlle un par de goles, a verdade que metería un par de chilenas. Bueno, que biches o mítico que non, pero bueno, a priori parece o típico dianteiro de moverse moi ben na área, de rematar ao primeiro toque. Que non vai ben. A ver, non vai ben, esperemos que o nivel de que deixa o xogador vai ser difícil de igualar. Complicado. Vai ser difícil de igualar. Pero bueno. Pensei que iba a decir Manín o Escobar, pero bueno, o de Rafa é moi... Xa estamos falando de temas maiores. Bueno, o bar da cantina sempre se acaba desplazando ese ambiente. Bueno, ao señor delegado creo que o meteremos no ambiente da parranda, non? Hai que integralo, indudablemente. Ambiente farreiro, non? Está complicado hoxe en día, pois ao final só podemos falar de fichajes realmente confirmados, porque estamos vendo que o Arenteiro está asociando a un montón de fichajes que nunca se acaban confirmando, non? Sí. Falamos de Twitter bastante... Bueno, que tiran máis o aire que realmente que acertan. Sí, un pouco posterior. Sí, exacto, parece que están tirando un pouco o aire, o sea que... Un comentario tribuneiro, ¿no? Sí, un pouco tribuneiro. Desde aquí estamos... Pero tribuneiro. Facemos un chamamento a Parroquia Verde que tampouco faga caso das informacións que van vendo por Twitter, porque parece ser que non acertan nin a primeira. E que se vos dades de conta, na maior parte dos erros que poida ter son todos relacionados con Club Deportivo Arenteiro. Sí, parece ser que... De feito, por exemplo, esta nova fichaje, Juan Delgado, eu creo que foi totalmente inesperado. En ningún momento saliu este nombre... Non, hasta unhas horas antes da confirmación oficial, non. Eu o primeiro que yo escoitei foi o Cazurro, non? Que sí, bueno, estamos falando de horas antes, o de certo, incluso a la región xa sacou unha noticia minutos antes, bueno, antes xa confirmando o fichaje. Bueno, a región está dando por sentado tamén un fichaje que non sei con que son concretou, neste caso es de Pumar, non? Sí. A verdade é que eu aí teño un pouquiño de información, e o certo é que no mesmo momento que se deu por feito o fichaxe, eu preguntei e dixeronme que en absoluto estaba cerrado, que ese xogador iba a facer a pretempada co Racing de Ferrol, ten un ano máis de contrato, que é algo que hai que valorar, e que o mellor
tanto o xogador como o clube terán que negociar sobre eso, e non sabemos se hai algún tipo de acordo con o Club Deportivo Arenteiro, pero a día de hoxe, evidentemente, pois non hai nada oficial, e supoño que Pumar comezaría a pretempada co Racing de Ferrol. Seguimos a contagotes, entón, a presentar a opinar sobre un fichaxe, non? O da semana pasada do central do Oviedo Vetusta, Exacto. Javi Moreno, e hoxe o do dianteiro Juan Delgado. E xa baixas confirmadas de Xoseca, a baixa confirmada. Sí, bueno, mal De Fonseca, ese, ¿no? De Folleca. pero Un alivio por rapaces da vila, pero de José que Antonio Escobar, que xa, bueno, finalmente esta semana confirmáronse no Real Irún. Aquí, nada, todo con alegría e as despedidas con melodía. Rata inmunda, animal rastrero. Bueno, xe parece que o Pablo ve un... Sí, ve un pouquinho cantarín, non? Un pouquinho contento demais. Veu fogoso, non? Que se puso de decir. Pero bueno, eu creo que o Arenteiro ten que ser paciente no mercado, ten que esperar as súas oportunidades, sobre todo eu creo que o mercado Arenteiro está en agosto. Eu sigo dicindo que hai en agosto cando van a aparecer descartes, pois de equipos máis grandes, Sí. incluso cesións de equipos moi grandes como pode ser o Deportivo, algún xogador. Sobre todo no tema sub-23, porque as fichas seniors están casi todas xa... Bueno, pero tampouco se pode descartar ninguna salida a día de hoxe, por exemplo, Romai non se confirmou a súa renovación, que Manolo. Pero o señor Manolo Romai, non? hasta donde se sabe, Romai tiña 2 anos de contrato. Hasta donde sabemos. Sí, eso é certo. Hasta donde sabemos, pero bueno. Pero eu creo que incluso dos que renovaron non se pode descartar hasta o 31 de agosto, porque venche un fichaje que, oye, ves que vas a xogar pouco, pois igual pides salir. Sí, evidentemente. Desconfiar de Juan Delgado, de Joseca, de tal, do que non desconfiamos creo que do secretario, creo que se ganou con creces o beneficio da dúda. Creo que pode ser dos primeiros delegados con canción. Delegado. Non falamos director deportivo. Falamos deste caso de Alex. Bueno, dende aquí xa que aproveitamos a falarle a Alex Vázquez de Alabado, neste caso. Necesito renovar. Aproveitamos desde aquí para convidalos, se nos quere dar algunha entrevista, sen problema ningún, aquí estamos. Pero aparte unha entrevista será un pouco coloquial, non? Sí, Estás aquí de colegueo, un pouco comentar un pouco como estamos no mercado, tampouco vamos a sacar información de, oye, dinos aí que... Nada, que aquí veña quen veña que se sigan escoitando os grilos. Claro, é que un pouco comentar, oye, se ven un día, pois comentar un pouco mercado sen... Evidentemente non nos vai dicir, no, estamos negociando con tal xogador, porque no, evidentemente, sería un pouco imbécil, pues, fai. Que nos conte un poquinho mellor, oye, como se move o mercado, porque tampouco... No, a ver, non estaría mal dar unha exclusiva no Barra Cantín. Que máis quixéramos, Pablo, que máis quixéramos, pero eu creo que tampouco... Pero bueno, tampouco nos interesaría moito, porque se xa temos poucos cartos, estamos a decir quen queremos, quen non queremos, seguramente subiría un 20 ou un 30% o coste do xogador. Sí, vale, se ven que trae un paque de cervezas, aquí tampouco... Aquí presupuesto non temos. Aquí de Valero que non veña. Pero bueno, sí, o que dicía o Caíña. No, esa entrevista igual, non sei se esta sería moito máis interesante ou pechar o mercado, porque te diría, oye, mira, tocamos a este, tocamos a outro, manexamos este perfil, manexamos este outro. Oye, pois vas a facer unha semana que te pasa eso que, bueno, hasta todo pasado se hasta seguramente é momento de ir cerrando, o último apartado aí para vendernos tal, unha nova aí, prevense entrevistas a partir do terceiro programa. Sí, non podemos ir adiantando moito, pero bueno. No, aquí no, eu mira, convido a toda a xente que nos está escoitando, que chegou hasta este momento, a podernos enviar un correo electrónico que a súa pregunta ou algo que queira que podamos comentar no programa, e o correo electrónico é obardacantina@gmail.com. Simplemente todo xunto, Bar da Cantina con V o bar, acordádevos, como é o noso. De todas formas podemos exactamente, publicaremos en Twitter, Instagram, deixaremoslo. A ver, máis fácil non podía ser. Se non temos Facebook, Instagram, por onde en YouTube, por onde queirades, podenos facer Tinder e tal. Un mensaxe de audio ca súa pregunta para podernos emitila.
Oye, desde o público acaban de emitir unha pequena mensaxe. Que é certo, non falamos do tema do merchandising. Ainda sacar camisetas. Oye, non falamos, vamos sacar camisetas antes cuarenteiro, incluso. Esto cerrado aquí. Eu creo que podemos cerrar aquí. Podemos cerrar aquí. Sí. Merchandising. Eso. Que vos parece que as camisetas hasta mínimo finales de agosto, principios de setembro, non vayan a estar disponibles? 45 a ver, por decirlo, pues parecenos lamentable. Xa que chegamos a este punto, vámonos a ir a 1 hora e media casi. Dende a asamblea opinaron... Nos 5 minutiños para debatir de esto. 90 minutos en Espiñedo son moi... Que non é cousa menor. Madre mía, como le rechamos. Pois sí, pues, recordarle tamén aos ointes que desde o clube dixéronnos non 45 días pero claro, a contar a saber de cando. De feito foi un dos datos numéricos que aportou o electricista, así que digo, a ver, se nos dixeron ali que chegaría a finales de mes de agosto, que nos deron o dato de 45 días, supoño que tería que ser que farán o pedido a mediados deste mes. A contar de recando, claro, había que saber de contar de recando. No, sí. Es que me refiero 45 días desde que finalmente poñan a camiseta a fabricar. Ahora co que está gustando e tal o bar da cantina, facemos aí un pouco de merchandising e xa os teñen. Véndense antes que as camisetas do Anente. O que outro día dixeron era que estaban a punto de pechar un acordo con un novo patrocinador de camisetas que ainda estaba sen concretar, que estaban esperando por se acaso chegaba antes de pechar o patrocinio, non vai a ser que chegara outro patrocinador bueno, que aportara máis capital, entón estaban pois xogando cos plazos para realizar a tirada de camisetas. É o que se dixo outro día na asamblea, non? Sí, en principio eu mesmo pregunteille por este tema o que dixeron é que estaba pechado, pero sí que ben é certo que estaban agardando que mellor alguén pudera chegar cun patrocinio mellor. Pero bueno, polo que entendín, parece ser que a camiseta xa está pechada e se nos diron o plazo de finales de agosto aproximadamente, intuyo que nestes días farán o anuncio e supoño que o mellor farán o anuncio oficial do novo sponsor técnico e demais. Sí, é que a tirada iba a ser fantástica, que iba a ser unha tirada moi moi grande para que non houbera problemas de suministro. Exactamente. Foi que se dixo na asamblea. Máis que nada por recordalo, que é un punto que non tocamos antes. Sí, non tocamos, pero bueno, estaba ben decirlo. Estaba ben o apunte, sí. Bueno, pois eu creo que con isto podemos rematar o que este segundo programa, que pequeno non foi, non decirlo, pero que este programa de asamblea requería tamén un pouco de... Se non facemos en dos programas que non ibas a facer moi exactamente, non? De que falaremos un pouco a semana que ven? Coméntame tú, Milito. Pois a ver, as novedades que nos vai deparando o clube, do movimento sobre todo das redes sociales, esperemos que vaya increcendo, e a ver que nos pode deparar. Seguro que algunha sorpresiña tenemos. Fichaxes, obras, modificaciones de infraestructuras, entrevistas, pues aí. Comezo da temporada do equipo. Esta semana entre o Benres e o Lunes parece que o Benres hai xa algunha proba, supoño que probas médicas así, ou parece que o Lunes 17 comeza e despois a pretempada do equipo. Pedir máis preguntas, non? Gustaríamos facer unha sección de un pouco unha voz pois de toda queremos preguntas. Aquí somos aquí catro digamos chicharacheiros, non? De feito, gustame moito. Pero moi ocurrente. Pero queremos ser coproductor. Pero queremos ser un pouco a voz da sección. Pois queremos que nos fagades chegar pois as vosas opinións en calquer momento, en tanto, oye, mira, o sábado escoitades ou o domingo, escoitades aí en media misa, escoitades o podcast. Pois, mira, joder, voulle comentar, a min gustoume isto, gustoume aquelo, podedes falar, no seguinte programa podedes falar desto, gustaríame que viñera tal invitado ou tal invitada, que non volvo a podcast. Gustaría vir a mí mesmo. Tamén, se vos gustaría vir, pois vides. Bueno, aproveitando isto, de aquí tamén quero invitar a outro gran personaxe, ese que é amante do Clube Deportivo Arenteiro, como é o señor Pepe Vilachá, que dende aquí invitámoslo a que participe nun dos podcasts. O Papa Vilachá. Que diga a misa. Palabra de Dios.
E con isto, entonces, pois despedimos este segundo programa a día 13 de xullo do que é 2023. Vémonos como sempre na Bar Da cantina.